Nun ateigado auditorio do Museo Valle Inclán, o Partido Socialista da Pobra presentou a que será a súa candidatura para os vindeiros comicios de maio. Os socialistas repetirán con Patricia Lojo como cabeza de lista. Na súa intervención aludiu ao traballo feito nestes últimos 4 anos, formando parte do goberno municipal e dirixindo as concellerías de Sanidade e Cultura. Con unha soa concelleira demos un impulso e unha vitalidade á vida cultural da Pobra. Como non se recordaba dende hai moito tempo, organizamos unha programación cultural que non deixaba pasar unha soa semana sin teatro, sen arte, sin música, sin presentación, sin conferencias, en definitiva, sin cultura. Vimos como aumentaba a participación da veciñanza na vida cultural da Pobra, como as actividades chegaban cada vez a máis veciños. E non só de aquí, sino que chegamos a ser un referente en determinadas actividades, un referente a nivel comarcal. Segundo ela, o obxectivo nestes comicios municipais non é outro que conseguir a alcaldía para o Partido Socialista, apostando polo desenvolvemento económico, o turismo e a mellora do benestar social. Presentámonos a estas eleccións co obxectivo de gobernar a Pobra, de que o Partido Socialista volva a liderar o goberno da Pobra do Caramiñal e que o faga que a primeira alcaldesa da súa historia. Saímos, compañeros e compañeiras, veciños e veciños, saímos a por todas. A candidata estivo acompañada tamén polo secretario de Organización do PSDG-PSOE, Xosé Manuel Laje, polo alcalde de Ames, Blas García, e a deputada no Parlamento, Noa Díaz. Os tres destacaron a valía de Patricia Lojo, a que consideran como a mellor opción para liderar o futuro goberno da Pobra. No acto deuse a coñecer tamén as persoas que acompañarán a Lojo na candidatura. Zaida Rei irá de número 2, Laura Bautista e Marcos Santos ocuparán os postos 3 e 4 respectivamente. Daniel Sobrido irá de 5, Marta Ojea de 6 e Silvia Brión de 7, mentres que Lorena Hermo irá no posto número 8. Nos números 9 e 10 irán 2 históricos do socialismo da Pobra, como son o exalcalde Ramón Rego e o profesor Xesús Laíño.